As iniciativas están xurdindo agora porque antes houve un tecido social que, por exemplo, en novembro de 2003 se automovilizou e denunciou unha marea negra, non sei se alguén se lembra, de Nunca Máis, do Prestige. Aquelo foi unha autoconvocatoria do tecido social dicindo, pero que carallo estades dicindo que aquí non hai marea negra? Que carallo estades dicindo que non estades cumplindo nin siquera cos paliativos mínimos dun ecocidio? Claro, aquí a amnesia non é do 39, é de hai menos dunha década.